andar a lamprea, vender a lamprea, e a ver se gana para comer. Que antes era o barco de Lola, e agora é o de Ramón Amelo de Manolo, os fillos de Lola. Ese que vemos aí? Ese que vemos aí, o Alejandrito. Gústame, pero máis gustaba o traballo de terra que non o de mar. É moito menos peligroso, porque andar aquí á lamprea está un caramelo, pero despois andar abaixo hai veces que é peligroso. Cando son mareas máis ben redondas, cando empezan a picar as mareas, cando máis soben. Nas mareas cativas é raro que veña moito peixe. E ademais, cando hai bo nortiño, aquí veñen co norte, cando hai norte hai máis lamprea. Cando podes pillar 50, como podes pillar unha ou ninguna. Eso é cuestión de suerte. A lamprea é de enero hasta abril. E despois marchamos para baixo, para a Anguila. Bueno, para a Anguila andar xa andamos agora, a Anguila máis o chopo. A parte desto, pero... despois, máis. Pois xe levamos o barco para baixo e todo. Por peza. Están as grandes, as pequenas e as medianas. Eso, según sea a peza, según sea o comprador. Bueno, está salindo moi ben, ao principio non salía, pero agora sí, agora está salindo bastante ben. Está se vendendo ben. Contaminación un montón. Debían de botar un pouquiño de man pola contaminación do río. Que é un río moi rico, moi rico, moi rico. Nos antes aquí, mi madre, había al lado do puente de Catoira para baixo, había lenguados buenísimos, e había moito peixe, moito. É cousa que agora, que meteran un pouquiño máis de depuradoras e que miraran un pouquiño máis o que botan ao río, porque están botando moito, están matando moito o río. Un río rico, un río é unha ría, porque do río vai para a ría, e era moi rico, moi rico. Aquí hai que ter un cuidado ao largar, que ainda o outro día con máis vou ao mar tamén. Pois o último cabo pola perna, e saída atrás. Este é un permiso que nos dá Medio Ambiente e estamos regulados por Medio Ambiente. A veces veñen 6 ou 8 guardas de Medio Ambiente, están aí, controlan eles a lamprea, as nasas que botamos e todo. Estamos moi controlados, moi ben. Para a lamprea, bueno, para a lamprea que nos aumentaran un pouquiño máis de nasas, porque este ano houve algunha lamprea, pero que o ano pasado houve moi pouquiña. Casi non se fixo nin pos permisos,
de pagar a lamprea. E por iso, tendo, aunque era máis barato, 2 ou 4 nasas por cada un, era moi bo.